Como xa sabemos, vostede é a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Pero por que decidiu traballar neste ámbito e como foi a súa formación? Teño a sorte, a honra e a responsabilidade de estar na Consellería de Vivenda e de Infraestructuras. É dicir, é aquela consellería que ten como obxectivo facilitar que todas as persoas, tamén os mozos, a xente nova, poidan acceder a unha vivenda e que sexa unha vivenda asequible tanto para compra como para alugueiro. O noso tema de investigación é o acceso global á vivenda, parte dos ODS 2030. Cales son as principais preocupacións dunha conselleira de vivenda para conseguir que todo o mundo poda acceder a un fogar asequible e de boa calidade? No Goberno galego, na Xunta de Galicia, temos un gran reto. É certo que a día de hoxe unha das principais preocupacións que teñen nos os galegos, e non tamén a nivel nacional e a nivel Europa, é que os precios da vivenda para vivir ou para comprar están moi elevados. Crees que construir máis vivenda pode afectar a súa calidade? Non, porque estamos facendo vivendas de primeirísima calidade. As vivendas que estamos a facer son vivendas sostibles, vivendas eficientes enerxéticamente para que sexa máis barato e contaminen menos a medio ambiente, e son vivendas que invitan a convivencia. Como sabe, prodúcense moitas desigualdades no mundo. Unha delas é o acceso á vivenda. Por que cree que existe esa desigualdade e que se está a facer desde a Xunta para axudar con este problema tanto aquí como en os países que precisan axuda? Porque como consecuencia de, por exemplo, a guerra de Ucrania, os materiales de construción suben o seu precio. Entón, a un construtor resultalle máis caro construir vivenda. O que temos que facer é darlle axudas tamén para que se construa a vivenda e que teña un precio tasado. Estamos dando axudas para que a xente moza compre vivenda protegida, 20.000 euros, por exemplo, para comprar unha vivenda protegida. Ese é o camiño, pero sempre repito, con colaboración e con cooperación de todas as administracións e tamén do sector privado, de cooperativistas, de promotores, de constructores, de arquitectos. Pregúntome que pensaría unha profesional do tema como vostedes sobre a diferenza de dificultades para conseguir unha vivenda e que propón para mellorar esta situación en Galicia. Propoño diálogo, colaboración entre todas as administracións. Temos que ser conscientes que temos un problema, que hoxe en día é difícil acceder á vivenda, non tanto porque non haxa vivenda, senón porque ten uns precios moi elevados. A dificultade para conseguir vivenda é un problema moi grande entre a xuventude. Que medidas está tomando a súa consellería para axudar a esta xente? Moitas, porque sabemos que a mocidade, os que teñen menos de 36 anos, elles máis difícil atopar unha vivenda. Entonces, temos varias medidas. A primeira delas é que, polo menos, o 40% das vivendas novas que construamos, desas 4.000 vivendas que estamos a construir, o 40% serán para alugar, para alquilar a menores de 36 anos. E, alo menos, o 25% para vender a menores de 36 anos. Hai países máis desenvolvidos que a outros e que conseguiron solucionar bastante ben o acceso á vivenda de todos os cidadáns. Que métodos e medidas podemos aprender deses países e como se poden aplicar en Galicia? Porque temos que pensar non só no presente, senón tamén no futuro. Temos que habilitar ese espacio para que haxa vivenda e vivenda de calidade, que haxa vivenda para todos, e canto máis vivenda, máis baixarán os prezos. E iso é no que estamos a traballar. Nos vimos en Pontepedriña a xente que está vivindo debaixo dunha ponte. Como están vostedes axudando a esta xente a integrarse na sociedade e de que tipo de axudas lles ofrecen? O problema destas persoas que, por desgracia, non teñen vivenda non é que non haxa vivenda, senón que non poden acceder a unha vivenda porque non teñen un traballo, porque non teñen un sustento económico, porque non teñen un apoio familiar ou un apoio de amigos. É o que temos que facer, pouco a pouco, superarnos entre todos e, por suposto, colaborar, solidaridade, ser boa xente, respetarnos entre nós. Cerca de 30.000 persoas carecen dun fogar en España. De que xeito cree que nun futuro este dato poderase reducir ou chegar a eliminalo? Primeiro, educación. Segundo, traballo. Terceiro, colaboración entre as administracións. Colaboración co sector privado para facer vivenda, vivenda de calidade e vivenda que teña un precio asequible. E, por último, diálogo, consenso e participación de todos os sectores implicados. Temos que actuar dun modo coordinado e dun modo conxunto entre todos, por suposto, contando cos
co toda a poboación e cos máis mozos que, como digo, son do seu futuro. Cales son os principais retos que teñen a Consellería daqui en diante para conseguir o que din os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible 2030 con respecto ao acceso de todo o mundo a unha vivenda digna e impedir que haxa xente vivindo na calle? Temos un programa de axudas moi importantes, tanto para a compra como para alugueiro e tamén para axudar os concellos, para que os concellos rehabiliten as súas vivendas e as destinen a alquiler asequible da súa poboación.